¿Cómo que no lo somos? O Bloque, o Bloque Nacionalista Galego, para poñer Galiza en Madrid, para ter voz desde Madrid. Se está o Bloque, estamos. Se está o Bloque, estás ti, estou eu, estamos todos. Se non, está o Bloque, falamos cando nos toque. E se non, falamos cando nos deixen, se nos deixen, e dicimos o que nos manden. Non pode ser, non pode ser. Se está o Bloque, falamos por nós. Xosé Iglesias tamén vota o Bloque, eh? Xosé Iglesias, mariñeiro de altura, poeta do profundo e pescador na baixura. Eu quero que os 9 metros de eslora do seu barco se convirten en millas de liberdade para Galiza, falando desde Madrid. Home, algún día nos teremos que dar a valer, ou? Elo, a ver, eu vou, mira, xa vou botar millor, trae aquí a papel. Esta, non? Vale, pois millor hoxe que mañá. Espera. Como? Que? Como que non sabes a quen bota? Oh, pero a quen bota xa está agora? Ai, moita xente despistada aí no mundo. Oh, Bloque, home, oh, Bloque, por favor.